Neste segundo vídeo imos continuar coa introducción á filosofía nietzscheana, sempre dentro do contexto dos exámenes en Galicia para a Sabao, que teñen como tema fundamental dos comentarios de texto ensaio que teñen que escribir os rapaces sobre crítica e a cultura occidental. Nos vamos a centrar sobre todo no conceptos de Zaratustra como profeta nietzscheano e o eterno retorno do mesmo como colofón da súa filosofía, da súa proposta, un nihilismo activo ao diagnóstico que fai do nihilismo pasivo que existe según el dende a filosofía socrática e que instaurou o cristianismo. Vamos pasiño a pasiño. Zaratustra foi un profeta real dunha religión persa moi antigua que defendía unha postura maniquea, é dicir, da existencia de como dous grandes forzas ou deidades ou sobrenaturais no mundo que era a bondade e a maldade en loita permanente. Ben, Nietzsche retoma a figura deste Zaratustra e no seu libro, así falou Zaratustra baixa da montaña para transferir o pensamento, para transmitir o pensamento de Nietzsche a través das súas profecías, a través dos seus sermóns. A facer así, Nietzsche fai unha ironía, con sarcasmo, de todos os libros sagrados de todas as religións, pero especialmente da figura de Jesucristo que relata ou conta boas novas nos libros do que se chama o Novo Testamento da Biblia, considerada como básica do cristianismo católico. De algún xeito, o Zaratustra é o profeta do anticristo, o que ven a traer a maldición que Nietzsche lanza contra todas as formas da religión, pero especialmente contra o cristianismo. Zaratustra nos vai narrar como Nietzsche nos propón que demos a volta á decadencia que a cultura occidental nos transmite. Un dos mensaxes fundamentais de Zaratustra é que Sócrates, isto é irónico, sarcástico, é o home máis feo de todos os existentes. Nietzsche entende que a fealdade de Sócrates, que parece que era certa, a nivel físico, é unha fealdade moral, é unha fealdade filosófica, porque nega Sócrates o elemento esencial, como vimos no primeiro vídeo, da vitalidade humana, o elemento dionisíaco, ao instaurar na búsqueda dese intelectualismo moral que defende a filosofía socrática e que herda toda a cultura occidental, a defensa de que o bo é só o coñecemento, un coñecemento frío, racional, científico. Por tanto, Sócrates, segundo o profeta Zaratustra, é o peor do peor. Temos que ir máis alá da súa filosofía, recuperar o vitalismo dionisíaco para poder recoller o verdadeiro mensaje de Zaratustra. Nietzsche di que Sócrates, a través de Zaratustra, Sócrates é a origen da inversión dos valores. O cristianismo, na figura de Jesucristo, recolle o mensaxe de Sócrates, a figura de Cristo está montada en torno á morte e o mito da morte do propio Sócrates. Según Nietzsche, Zaratustra nos informa de que o cristianismo é a moral inversa transmitida decadente ao rebaño, que foi construída polos teólogos medievais, pero que a ilustración kantiana, que nega todo dionisíaco e que afirma un Apolo desnaturalizado, a filosofía kantiana, que nega toda a vitalidade, nos construe unha ciencia esa que sonaba a ilustración do progreso sen vida, sen vitalidade. A religión mesma cristiana, baseada no cristianismo socrático, é unha religión sen vitalidade. Por lo tanto, todo o que é negativo estaría no corazón da filosofía, da cultura occidental. En todos, en cada un dos elementos da cultura occidental se encontra un nihilismo pasivo que carece de vitalidade e que é absolutamente decadente. Nietzsche di que isto hai que cambiálo. En un texto moi famoso de Zaratustra, Nietzsche propón que ese cambio que temos que dar se produce a través de tres mutaciones ou tres transformaciones do espírito da humanidade. Según Nietzsche, comezamos sendo camelos, comezamos sendo un animal que ten unha joroba increíble na que transporta todo o peso da tradición anterior. O segundo paso que Nietzsche coloca na figura dun león racha con todo. O león representa para Nietzsche a necesidade de matar, de eliminar a herdanza da tradición decadente. Pero Nietzsche dá un paso máis e di que o espírito verdadeiro do nihilismo activo que ele vai propoñer ten que ser o espírito dun neno. Que quere dicir Nietzsche con isto do espírito dun neno? Un neno xoga e cambia as reglas de xogo en cada instante no que está xogando. Non aceptas as reglas de xogo que lle veñen dadas, sino que interpreta de novo
as reglas de xogo para facelas en torno á súa vontade, para facelas e moldealas en torno ao que el quere. Según Nietzsche, o verdadeiro nihilismo activo que el propón nos seus textos estaría representado nese neno que non acepta nada o que lle contan e que cada vez e en cada momento cambia as reglas de xogo en función do seu desexo, da súa vontade. Ese, segundo Nietzsche, é o verdadeiro espírito que Zaratustra trata de transmitirnos. Esa superación do espírito decadente da cultura occidental estaría representada en dúas metáforas. A primeira delas é o que Nietzsche chama o Übermensch. Isto foi traducido ao castelán e ao galego como super-home. É unha mala traducción. Non se trata dun tipo que leva un disfraz e que se convirte nunha especie de Superman con un calzoncillo vermello. Nietzsche quere pensar, nos ofrece unha maneira de entender como debería ser un home que non aceptara todo o mensaxe da cultura occidental. Sería aquel que viviría con pura vitalidade, co espírito do neno, que viviría tratando de crear valores que non sean os que lle transmitiron, que viviría según o que a súa vontade lle indica. O superhome non se refire nin a unha raza, como ás veces se foi interpretado a filosofía nietzscheana, nin a él mesmo. O superhome é un ideal, unha metáfora do que deberíamos de ser se realmente lográramos salir. Daí pode que valga esa metáfora de rachar do Superman que racha, que tedes aquí neste dibuxiño, de rachar co que nos transmitiu a tradición e empezar a vivir pensando, creando, sentindo que nos queremos, non o que nos transmitiron. O superhome é a primeira metáfora, vemos a segunda. A segunda metáfora, quizás das máis difíciles de entender da filosofía nietzscheana, é o que se chama o eterno retorno do mesmo. Pensade nas tres palabras que compoñen esta expresión. Nietzsche di, a maior parte da cultura occidental nos transmite unha imaxe do tempo que é unha flecha que vai de un pasado que estaría ali abaixo ata un progreso infinito que estaría ali arriba, unha flecha en línea recta. Nietzsche fai unha proposta. Que pasaría se superades que a partir deste momento cada instante da vosa vida, incluídas as cousas boas e as cousas malas, se vai repetir exactamente igual ao longo dunha eternidade e que cada vez que fagades algo bo ou malo, que vos dou un pé, que vos morra alguén, que vos este pasando algo bo, que estés nun momento de felicidade completa, que superades que eso se vai repetir unha e outra vez. Nietzsche vos fai a seguinte pregunta: como viviríades? Segundo el, esta metáfora intenta indicarnos que o que temos que facer é vivir ao instante como se fora o último, vivilo ben, facer as cousas que nos pasan sempre ben, con vitalidade, non porque nos lo dixo alguén, sino porque decidimos nós. Pero tamén as cousas malas, non só se refire ás cousas de felicidade, á liberdade que podamos sonar, sino tamén ao dor, á morte, as cousas que nos suceden ao noso alrededor, temos que vivilas con plenitude, con vitalidade, porque todo forma parte desa loita permanente que é a nosa vontade de poder. Zaratustra, en un dos mensaxes que nos transmite no libro de Nietzsche, nos ven a decir que como viviríamos se superamos que o tempo non é esa flecha recta que nos leva hacia o progreso ou hacia a morte para vivir a vida eterna, sino algo que se vai repetir eternamente. Nietzsche nos propón o eterno retorno ao mesmo e o superhome a superación da cultura occidental para entrar nun mundo novo. Recordade que Nietzsche sempre fai todo isto en forma metafórica, non se refire a nada concreto, sino que o que trata, como filósofo do martelo que el foi, o que decía ser rachar coa cultura occidental para que pensemos por nós mesmos sin repetir o que nos decían os nosos pais, os nosos mestres, o que nos di todo o mundo, toda a tradición, porque eso, según el, diagnostica como mera decadencia, como nihilismo pasivo. Temos que entrar nunha nova era. Só faremos e somos superhomes e aceptamos o eterno retorno e entendemos a vontade de poder como querer. Pois atrevedes, diría Nietzsche. Vamos a ver. Ben, resumindo todo, basicamente a filosofía nietzscheana o que nos propón é unha crítica radical da cultura occidental, pero crítica entendida en dous sentidos. Por un lado, diagnostica onde está o erro, aí estaría o nihilismo pasivo, a crítica a orixen da decadencia que estaría en Sócrates e no cristianismo, pero por outro lado crítica en sentido positivo, porque Nietzsche non se queda en só decir isto está mal, sino que él, isto é algo que normalmente os críticos de Nietzsche non ven, él nos propone o que temos que facer. Temos que vivir con vitalidade, temos que vivir como se este fora o último instante da nosa vida, como se este instante fora o máis importante, vivilo con plenitude, e vivilo creando valores, non repetindo os das filosofías anteriores, os das tradicións anteriores. Nietzsche que pretende que con esta crítica á cultura occidental é
rachar con todo para que creemos cousas novas, para que seamos de verdade o que temos que ser, o que podemos ser, o que nos dé a gana ser. E este sería un bo resumen da filosofía nietzscheana. Espero que vos sexa útil e nos vemos no seguinte vídeo.